Saludos fraternales desde Rianxo, lugar de nacimiento de Castelao, hay 136 años. Soy José María García Palmeiro, jornalista y galeguista, y agradezco la oportunidad de coordinar este encuentro memorial a Quen y a Lenmar, organizado por el Partido Galeguista, formación política patriótica, de que Castelao fue parte importantísima. Un encuentro para honrar o autor de siempre en Galiza, presidente que fue también do Consejo de Galiza, ya que luego primero presidente de Galicia. Figura importantísima por las suas extraordinarias contribuciones literarias, artísticas y políticas. Un legado magnífico, orlado a semade por su ejemplar compromiso cívico. Bienvenidos, pues, a esta evocación de Castelao, da memoria e do futuro. Iniciamos, pues, o camino de este encontro memorial, ya que estamos en el Salón de Plenos del Concello de Rianxo. Cedemos la palabra en primer lugar por su alcalde, don Adolfo Muñoz. Un saludo desde Rianxo a toda la colectividad galega que nos está apoyando desde Alén y desde aquel mar. Agradecemos el convite que nos fai el Partido Galeguista, siempre fraterno, para estarmos juntos en Rianxo, a terra natal de Castelao, para celebrarmos un mes muy especial, un mes de Xaneiro, donde conmemoramos nacimiento y pasamento de Castelao. Castelao, evidente, es o fillo principal de Rianxo, diría que incluso o fillo principal de toda Galiza. Por lo tanto, de vos, fillos y fillas, sermos agradecidos a una persona, una personalidad tan inmensa y que ten contribuido tanto a construir esta nación, a construir este país. Es una figura, por lo tanto, fundamental que debe ser lembrada por todas las instituciones y también, evidentemente, por este concello que o veu nacer, donde desenvolveu parte de su actividad y donde en años como hoxe, que ainda seguimos atacados por la COVID, ese andazo, compre lembrar a un Castelao deixando o seu traballo cómodo en Pontevedra e virse cando outro grande andazo da gripe nos asolou en 1918, deixou o seu traballo para vir a Rianxo a exercer de médico durante unha tempada. Ese era un exemplo máis da grandeza de Castelao, unha figura poliédrica, unha figura que destaca en todas e cada unha das facetas da súa vida. E como decía antes, e con esto remato, unha figura absolutamente decisiva para entender o país, para entender Galiza, a súa posición entre as nacións do Estado a día de hoxe. Compre sempre ir a Castelao, como decía tamén un poeta, Avilés de Talamancos, Castelao, o noso principio, o noso fin. Con isto remato, non sin tamén dicir que estou moi ledo de ter o anteriores alcaldes en presencial a Xosé Bravo, alcalde primeiro de democracia que foi de Rianxo, e tamén transmitir tamén o saúdo de Pedro Piñeiro, o segundo alcalde tamén da democracia, que tamén estamos xuntos nesa responsabilidade de como alcaldes deste concello responsabilizarnos en que a súa memoria estexa sempre presente e sempre louvada por toda a veciñanza. Moitas grazas. Pois turno agora para o exalcalde de Rianxo, Xosé Bravo. Bos días a todos. Quixera en primeiro lugar agradecer a invitación que se me fai tamén por parte de Chespi a estar neste acto. A continuación decir simplemente que suscribo íntegramente a intervención do meu alcalde Adolfo Muiños. Engadir como moito que para un rianxeiro Castelao é o espello no que nos miramos diariamente, o espello limpo, a imaxe a seguir,
e invitarvos a todos a perseverar no noso amor a Galicia, no espallamento por todos os corruchos de Galicia do Obreiro de Castelao, por último, tentar unha e mil veces, cantas máis mellor, facer realidade o ideario nacionalista e republicano de Castelao. Moitas gracias. O exalcalde de Rianxo, Pedro Piñeiro, non puido estar presente no Salón de Plenos do Concello debido a problemas, a complicacións na súa saúde. Enviou este texto que agora paso a ler. Aqueles días que pasei en Bos Aires, entre galegos e galegas, sobre todo entre rianxeiros e rianxeiras, deixaron en min unha das vivencias máis profundas e de máis profunda pegada como alcalde de Rianxo, sobre todo Chesqui, porque ali, con elas e con eles, entre elas e entre eles, puiden sentir e consentir, vivir e convivir e ata disfrutar do verdadeiro amor á terra, do verdadeiro sentir da patria. Aquelas xentes no seu vivir día a día son auténtica lección e testemunha dun sentir, dun orgullo e dun amor a Galicia, a nosa patria. Decía na presentación que este era un encontro memorial para honrar a figura e o legado de Castelao, figura de importancia relevante no eido artístico, no eido literario e no eido político, como figura importantísima e clave do Partido Galeguista. Partido que organizou este encontro memorial, partido do que é secretario xeral Francisco López Chesqui, que ten agora a palabra. Moi bons días, ben queridos amigas e amigos, irmáns galeguistas da Galicia territorial e da Galicia alén do mar. Unha lembranza, un recordo moi especial para os irmáns da Arxentina, da 5ª provincia galega de Bos Aires, e tamén para os irmáns de Montevideo, Uruguai. Para todos e todas, os meus parabéns, porque un ano máis estamos todos xuntos á beira dunha figura como é a do noso irmán Daniel, a do noso irmán Castelao, guieiro deste país, pai da patria galega e primeiro presidente de Galicia. Non me corresponde hoxe a min facer un discurso político, simplemente lembrar a súa figura, lembrarvos a todos vós que hoxe é un día de festa, hoxe é un día de ledicia, é un día de festa, da festa da palabra, porque hoxe todas as formacións galeguistas e nacionalistas estamos xuntos ao redor desta figura universal. O meu profundo e sincero agradecemento pola vosa colaboración hoxe e sempre que o precisei. Viva Arxentina, viva Uruguai, viva Castelao, saúde e terra, irmáns. Despois de Francisco López Chesqui, secretario xeral do Partido Galeguista, intervén Manuel Suárez García, presidente do Partido Galeguista. Como presidente do Partido Galeguista, quero agradecer, en primeiro lugar, a vosa presenza, representando a forzas políticas e entidades galegas e vascas, Esquerra e Casco, que ano tras ano vides respostando á convocatoria que vos facemos no Día de Castelao. Unha convocatoria de memoria e de esperanza na construción dun futuro mellor para a nosa nación. Neste ano salientamos a condición de Castelao de primeiro presidente do país. E a figura de presidente é unha expresión rotunda de identidade dunha nación. Galicia vense construindo como nación dende hai séculos. A identidade nacional de Galicia non é subsidiaria da Constitución, é previa á Constitución. Pero a súa construción política
é ainda unha tarefa pendente. Ainda queda por establecer o seu pleno recoñecemento político como nación. E iso é un labor de todos, porque o país somos todos nós. Os que constituímos a galeguidade. A galeguidade do territorio nacional é a galeguidade da diáspora. E a galeguidade non exclue a ninguén. O proxecto nacional galego non é cousa da esquerda nin da dereita, senón de todos. Dos mariñeiros e os armadores, os labregos e os profesionais, os obreiros e os empresarios, pequenos e grandes. A nación. A nación que ten como primeiro presidente a Castelao somos todos nós. Xa que logo, como Partido Galeguista, convocamos a todos a construir país. Un país dono do seu destino e solidario cos demais povos de Europa. Por eso, hoxe mesmo, xaneiro de 2022, manifestamos a nosa plena solidariedade cun povo, o povo de Ucraína, que está acosado pola presión imperialista do seu viciño, e reclamamos que se respete o seu dereito inalienable á libre determinación, porque iso mesmo é o que reclamamos para nós e para todos os povos. Viva Galicia! Ten agora a palabra Lucía López, representante do Bloque Nacionalista Galego. Pois moi bo día a todas e a todos, eu son Lucía López Sobrado, participo neste acto en representación do BNG e desde o Bloque Nacionalista Galego pois agradecemos máis un ano o convite que se nos fai a participar desta homenaxe a Daniel Castelao. Pensamos que calquera homenaxe é pouco para lembrarmos a Castelao, para lembrarmos a vida e a obra deste patriota galego que ten contribuído como ninguén á defensa de Galiza como nación, que Castelao mantivo até o fin dos seus días, mesmo tendo que sufrir o exilio e a persecución por parte do fascismo español. A figura de Castelao e a vixencia do seu pensamento e da súa obra é sempre semente frutífera para o conxunto do movemento nacionalista galego e para o BNG foi e sempre será un guieiro. Non? O Bloque Nacionalista Galego é herdeiro do pensamento de Castelao, un pensamento que segue vixente nesta Galiza do ano 2022, na que cada día constatamos a necesidade do nacionalismo galego para darlle futuro a este país, para defender os intereses do povo galego fronte ao centralismo do Estado español que xa Castelao combateu. Porque a defensa do povo galego e das súas clases populares, a defensa da lingua e cultura de noso, a defensa dunha Galiza libre, próspera e xusta, como Castelao defendeu, son máis necesarias que nunca. Esta é a Galiza pola que traballamos desde o BNG porque pensamos que a mellor maneira de honrarmos a Castelao é manter vivo o seu pensamento e o seu legado. Un legado do que desde o BNG nos sentimos orgullosas herdeiras e herdeiros porque, como tamén Castelao dixo, o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os anceios en realidade e as ideas en feitos. E fronte á manipulación e á deturpación que desde diferentes esferas se fai de Castelao pretendendo borrar a nosa historia propia e manipulala para perpetuar o actual deseño autonómico que nos fai dependentes políticamente, desde o BNG recollemos o imenso exemplo que Castelao nos deixou coa súa vida e a súa obra que acada o seu cume, como xa sabedes, no sempre en Galiza, porque sabemos, como a Castelao, que Galiza só deixará de loitar pola súa liberdade cando a conquira. Obrigada máis unha vez, e viva por sempre Castelao, e viva Galiza Ceibe e Popular. Fala agora Bernardino Crego, representante de Compromiso por Galicia. Bos días, son Bernardino Crego de Compromiso por Galiza, e teño que agradecer firmemente tanto a Chesky como Partido Galeguista, como meu irmán Sanleira, que me convidaran a este acto. En este acto quero resaltar dúas cousas, foi na brevedad que se me pediu que falara, unha delas sumarme a este recoñecemento de Castelao como presidente de Galiza, por suposto, non foi votado democráticamente esa presidencia porque non o impediu o bárbaro Atila cando so juzgou o noso país, pero para todos é recoñecido que el foi o primer presidente de Galiza, co cual unha das cousas que temos que facer, penso eu, e instar a actual Xunta de Galiza que faga este reconocimiento que nos temos feito. E un segundo lugar é facer un análisis sobre Castelao e a lusofonía. Castelao decía moi claramente que a lingua galega florece en Portugal,
Castelao tuvo una profunda relación con intelectuais portugueses como Rodrigues Lapa ou Teixeira de Pascuais. E hoxe en día que se fala a veces de que o Galicia, aonde vas co galego? Pois decirlle a xente, vou a países que suman prácticamente 300 millóns de habitantes onde coa miña lingua podo falar, expresarme, facer negocios e facer relacións perfectamente con eles. Estas dúas cousas pois quero deixar señaladas para poder traballar. E, como anécdota, decir que en fai pouco, na Xuventude da Galiza, na última asamblea que vimos nos galegos en Lisboa, se lle concedeu a don Ramón Martínez López, o anterior presidente do Partido Galeguista, desde os anos 80 hasta a súa morte, o título de presidente de honra da sociedade, porque el foi presidente efectivo da sociedade durante moitos anos. Entón, pensemos en estas dúas cousas e o que quero deixar desde Compromiso por Galicia e desde as asociacións nas que eu traballo pola relación entre Galicia e Portugal, como a Asociación Impulsora Casa Lusofonía, o Centro Portugués de Vigo ou outras organizacións, deixar ben claro que temos que traballar en estes que debemos, como eu estou facendo, en estes dous pontos: un, o reconocimiento de Castelao como primer presidente de Galiza, e outro, o camiño que nos marcou Castelao para o noso reconocimiento profundo con a lusofonía. A este memorial de Castelao incorporamos tamén a palabra de Miguel Anxo Fernán Bello en representación de ANOVA. Como quiera. Obrigada máis unha vez, e viva por sempre Castelao, e viva Galiza Ceibe e Popular. Sin dúbida, Castelao no século XX e estas alturas no século XXI é a gran referencia política de Galiza. E o Parlamento Galego e o Goberno da Xunta, que non existirían como existen se non houvese unha vontade política histórica e presente de sermos nación, deberan recoñecer o Castelao impulsor do Consello de Galiza, creado no ano 1944, vai aló case 80 anos do que foi presidente até a súa morte, deberan recoñecer, digo, como a primeira cabeza visible do autogoberno galego, como o primeiro presidente in pectore de Galiza, que o sería, sen dúbida, se a violencia golpista, o terrorismo e o fascismo non se tivesen imposto sobre a democracia. En tempos como os de hoxe, con graves ameazas no eido medioambiental, no agrogandeiro e no laboral, co idioma galego a se soster e respirar con crecente dificultade nun fío de escuros desequilibrios, cun país que non avanza, que non progresa en toda a súa dimensión e potencial económico, social, cultural e político, a figura de Castelao emerxe na actualidade dende a súa sensibilidade ecoloxista, dende o seu antifascismo, dende o seu antiimperialismo, dende a súa defensa irrenunciável da identidade galega, o que significa o progreso de Galiza e do povo galego en toda a súa extensión. Castelao vivo sempre no corazón activo de Galiza como máxima autoridade do país, o noso máximo dignatario, o noso máximo representante. Por nós galeguistas debía intervir Xavier González, que se encontra convalecente, non é posible que o faga. Polo tanto, así que intervirá Lito Prado. Dende o noso colectivo queremos agradecer o convite, como ven acontecendo dende hai moitos anos, por parte do Partido Galeguista, para este acto de homenaxe en torno á figura de Castelao, do irmão Daniel e todo aquilo que él representa. Todas as sociedades precisan de referentes. Ese referente nos o temos moi claro, o irmão Daniel, un referente que trasvasou o que a propia sociedade galega e sendo conceptuado como interlocutor válido do noso povo en ámbitos internacionais fronte a outras nacións irmás e outros países. Vivimos nun país maravilloso cunha xente que cando se mobiliza pode dar o millor de sí,
cunha cantidade de recursos e potencialidades realmente asombrosas, e que non somos quen de poder gobernarla por nós mesmos. Frente aos ataques constantes ao noso sector agroalimentario, pesqueiro, mineiro, paisaxístico, cultural, económico, aqueles partidos e aquelas sociedades, fundacións, grupos de xente que poden defender o país e que aman profundamente este país, responden con desunión, tanteando, calculando porcentaxes de representación, calculando o desgaste do contrario. Se algo nos ensinou o irmão Daniel, que foi quen de xuntar a todas as irmandades en torno a un mesmo partido, o Partido Galeguista, foi eso, a posibilidade de cambio real, un cambio real, e a posibilidade de esperanza, de ver outro país totalmente distinto. Turno de palabra para Paula Verao, representante de Cerna. Bo día, eu son Paula Verao, de má sempre o inmenso momento de podermos estar aquí compartindo entre diferentes esa necesidade, como acaba de dicir a compañeira, de relacionármonos as distintas nacións en pé de igualdade, esa necesidade de tamén dentro do noso país, entre diferentes, pois reivindicar conxuntamente ese carácter da nosa nación que precisa outro estatus político para que o noso povo teña outras condicións de vida. E, como sempre, nós sempre reivindicamos a vixencia do legado político de Castelao neste momento, no que hai esa tensión pacifista e humanista, neste momento no que está sufrindo a sanidade pública o seu legado de extensión da sanidade ás persoas humildes, ou onde está o noso territorio ameazado por un modelo enerxético que non responde ás necesidades da maioría social, pois esa preocupación pola paisaxe galega. En fin, que moitas grazas por poder participar deste necesario foro. Como sempre, agardamos que máis cedo que tarde teña en presencia, en non virtual, aproveitando que estou aquí na terra de Lemos, dende a miña ventá vese Monforte, non volvo a ensinar porque hai moita néboa. Vai cumprirse 100 anos dentro de pouco desa cuarta asemblea das Irmandades da Fala que se celebrou aquí en Monforte. Eu quería facer esta conexión dende as escaleiras onde Castelao fixo unha foto con persoeiros galeguistas, mas o que fago é convidarvos a que celebrar esa efeméride en conxunto, reivindicando tamén, xa que estamos aquí, o valor da vertebración territorial na conxunto país, das pilas destas comarcas, que reivindicando que non queden abandonadas por ese abandono institucional, pois que fai que o noso país este desvertebrado. Moitas grazas e a todas e todos de aquí e alén mar, pois saúde e terra. Do Partido Nacionalista Vasco falará Estefanía Beltrán, portavoz desa formación política vasca no Senado. Egun on guztioi, placer a un día da niretxat taldea horrean izatea. Buenos días a todos y a todas, participo en representación del Partido Nacionalista Vasco. Tras esa exposición tan erudita de Iñaki Anasagasti, y lo hago por primera vez en este encuentro de reconocimiento y homenaje a Castelao. Quiero expresar en primer lugar mi agradecimiento al Partido Galeguista por la invitación a participar en este encuentro, pero sobre todo agradecerles el trabajo constante que realizan para que el hacer y el compromiso firme de personas que se entregaron a la lucha por la libertad y la democracia, como fue Castelao, no caigan en un relato distorsionado de la historia. Hombre polifacético, inteligente, brillante, honesto, valiente, son algunos de los calificativos que le definen. Pero ante todo fue un galeguista profundo, de profundas convicciones, que luchó hasta el fin de sus días por el reconocimiento de la identidad nacional gallega. Él creyó y reivindicó una España pluricultural, plurilingüe y plurinacional.
Hoy estamos en el siglo XXI, han pasado 136 años desde su nacimiento, nos encontramos en una nueva era, estamos en un nuevo tiempo, afrontamos nuevos retos políticos y sociales, pero sus reivindicaciones siguen estando presentes en el quehacer político de todos los nacionalistas, gallegos, vascos, catalanes, porque hoy, igual que ayer, tenemos que hacer frente a una tendencia centralizadora de las políticas públicas que en muchas ocasiones desprecian la diversidad y la especificidad de cada pueblo. Desde el Partido Nacionalista Vasco miramos a España y miramos también a Europa reclamando un espacio propio en esa arquitectura institucional de la Unión Europea, porque creemos firmemente que las naciones tienen que tener presencia directa también en esos foros. En este encuentro en el que conmemoramos el 136 aniversario del nacimiento de Castelao, como herederos de su legado y de los hombres de su generación, como lo fue también José Antonio Aguirre, nuestro primer lehendakari del gobierno vasco, creo que es un momento también para reafirmar nuestro compromiso con esa cultura de resistencia y solidaridad en la lucha por el reconocimiento de Galicia, de Euskadi y de Cataluña como naciones con voz propia para contribuir en España y, como he dicho antes, también en Europa a los complejos retos a los que nos enfrentamos hoy en pleno siglo XXI. Quiero cerrar esta intervención con, como decimos en euskera, izan zirelako gara, garelako izango dira, porque fueron, somos, y porque somos, serán. Eskerrik asko, moitas grazas. Acollemos agora a intervención do político vasco Iñaki Anasagasti, que é, por certo, tamén o autor do libro Castelao e os Vascos. Sí, es un honor participar con vosotros, como el año pasado, en esta multipartida a muchas fichas y además en muchos continentes. Castelao hubiera estado encantado de haber podido utilizar este tipo de sistema. El otro día escuché, me acordé de Castelao, cuando un responsable político dijo que, bueno, pues España no había aceptado en ningún momento el Estado autonómico, que era Madrid y la periferia, y recuerdo que además dijo que el problema de España es que considera que son 17 Castillas. Y eso es una de las tesis más importantes del propio Castelao. Castelao dijo, oiga, Castilla es la Prusia de España y aquí quieren que todos seamos castellanos. Y cuando fue diputado, lo primero que hizo en el Congreso de los Diputados, cuando vio a los reyes católicos allí en el frontispicio, dijo, lo mejor que hay que hacer es quitar esas estatuas de los reyes católicos, pues son los causantes de nuestras desgracias, los reyes católicos. Y eso es un poco lo que se busca, ¿no? Es decir, la uniformidad. Yo escribí en su día un libro, Castelao y los Vascos, porque habíamos tenido una relación política con Castelao intensísima, pero que no se conocía, y había encontrado una serie de documentación muy interesante, ¿no? Y he tenido la inmensa satisfacción, el año pasado, de que el libro Castelao y los Vascos lo han traducido al galego, y además por el esfuerzo de personas, entre otros Chesky, por supuesto, y lo tengo que decir, Martín Crespo, Carlos Mella, Francisco López Chesky, Joan Carlos Piñeiro, y la memoria documental de Galicia. Yo estoy encantado. Este libro lo presentamos en Ourense, pero también lo presentamos en San Sebastián, con José Esteves y en Bilbao. Y además de esto ha salido una cosa interesante, y con esto termino, porque estuvo presente en la presentación del libro el alcalde de Rianxo, un hombre sensibilizado y un hombre muy, muy claro a la hora de intervenir con el tema de Castelao. Y yo planteé el hecho de que cuando murió Castelao en el año 50, su buen amigo Manuel de Irujo, que había sido ministro en el exilio con Castelao y tenía una relación epistolar muy intensa, cuando murió, organizó en la sede de la delegación del gobierno vasco en París, en la Avenida Marsó, un gran homenaje donde intervinieron todos en el exilio, claro. El presidente de la República, el presidente del gobierno, el lehendakari Aguirre, que fue el anfitrión, personalidades de todo tipo. Y bueno, las intervenciones lógicamente fueron pues loando qué había sido Castelao, a quien habían conocido.
Y entonces propusimos, José Estévez y yo, y además José Estévez es una persona, una gran hormiga con este tema, la posibilidad de editar este homenaje a Castelao en el año 50 en París, cuando murió. Y creo que el alcalde de Cienzo lo va a editar. Por tanto, yo estoy muy contento este año de haber logrado que este libro Castelao sea traducido al galego. Y luego, si se edita este libro, que es el gran homenaje que se le hace a su muerte en París por todas las fuerzas republicanas, nacionalistas, vascos y catalanes, me doy por muy satisfecho y ojalá ustedes sigan con esta idea que me parece fantástica. Siento no poder participar vía Zoom, tal como fui invitado en el aniversario de Castelao. No pude hacerlo el año pasado, quizás alguien lo recordará. La razón sigue siendo lamentablemente, pero a la vez afortunadamente, la misma. Tengo a mi padre, ahora ya 97 años, y este año con un infarto y dos ictus recientemente en 7 meses. Y, además, con COVID. Pero no voy y ni envío este mensaje para hablar de mi padre, sino para hacerlo del padre del galeguismo, de uno de los mitos, los símbolos más representativos, no solo del nacionalismo galego, del galeguismo, sino de la memoria de toda la nación galega. Todos conocéis, todos saben el respeto y admiración que por Castelao tiene el catalanismo, el que le tiene el nacionalismo catalán. Hoy yo no represento a nadie, excepto a mí mismo. Pero sí puedo deciros, amigos galegos, que he vivido y mamado los sentimientos de quienes en Cataluña conocieron, trataron y colaboraron con Castelao. Los que lo hicieron durante la Segunda República, en las Cortes Españolas y en el exilio, que Castelao, como fuego sagrado que simbolizó la continuidad del nacionalismo democrático gallego, fundó el Consejo de Galicia como órgano equiparable a los gobiernos catalán y vasco en el exilio, con los que Castelao quería actuar conjuntamente para restaurar una república democrática federal en España. Os felicito, amigos, por recordar cada año este día 30 a vuestro presidente Castelao. Viva Galicia, saúde e terra. No nome da Fundación Castelao, intervén Miguel Anxo Seixas. O mes de xaneiro é o mes de Castelao. A cidadanía galega, dende Galicia, dende outras partes do mundo, concretamente dende Buenos Aires, e moitos televidentes a través das canales e das redes, celebran a Castelao. Castelao celebrase con libros, con actos, en distintos soportes, tanto físicos como electrónicos, porque a nación galega recoñece a grande contribución que fixo este galego á causa galega. Castelao é indiscutible, é un símbolo de Galicia. Ninguén pode discutirlle esa autoridade, ninguén pode recoñecerlle a outra persona, salvo a Rosalía de Castro, ese grande, con esa grande contribución que ele fixo. É unha persona valente, é unha persoa que loitou porque Galicia fose máis xusta, non só Galicia, sino que o mundo que herdamos sexa un pouquinho mellor. Nós, hoxe, dende Rianxo, onde ele naceu, tamén queremos sumarnos a esa contribución, a esa grande homenaxe que lle debemos todos os galegos a ese galego que fixo tanto por Galicia. Galicia, desde que Castelao naceu, xa non é o mesmo. Xa non é o mesmo na literatura, non é a mesma na arte, non é a mesma na política. Porque Castelao marcounos un rumbo que temos que seguir. Ele é o noso guieiro e nós temos que estar desagradecidos e continuar a obra que ele empezou. Non podía faltar a Fundación Vicente Martínez Risco. Fala o seu presidente Antonio Blanco. Ben, unha honra para a Fundación Vicente Risco participar neste acto de homenaxe a Castelao co gallo do 136 aniversario do seu nacemento. De Allariz a Rianxo e de Rianxo a toda a Galicia, de dentro e a de fora, e as outras nacións irmás. Risco e Castelao partillaban unha mutua admiración. O de sempre en Galiza valoraba enormemente a capacidade teorizadora de Risco e, pola súa banda, o do Porco de Pé, pois valoraba
tamén a capacidade organizativa do de Rianxo. Dous bons alicerces para a construción da nación galega que se nos ten negado e que seguimos agardando. Primeiro os soños e despois os ideais producen grandes obras, adoitaba a decir Castelao. Así que, por que non sigamos soñando? Ogallá que o próximo presidente ou presidenta represente xa por vez a nación galega. Grazas pola iniciativa e unha forte nacionalista aperta. Da Fundación Losada Diéguez fala Malala Núñez, neta de Losada Diéguez. Boas tardes a todos e todas. Pois nada, pois dicir desde a Fundación Losada Diéguez que estamos encantados de que hayamos sido convidados a este acto tan, tan fermoso e tan significativo para todos nós. Eu vou falar da relación que tiña Losada Diéguez con Castelao, que como todos coñecedereis, pois foi unha relación de profunda amizade fraternal, tanto no aspecto persoal como no aspecto derivado do amor á terra, amor á Galiza. A coincidencia que tiñan os dous nos ideais galeguistas. Tamén coincideron na revista Nós, e coincidían tamén, pois, na defenderon sempre a finalidade nacionalista das Irmandades da Fala. Bueno, pois, tamén teño que decir que Losada Diéguez apoiou sempre as iniciativas tanto artísticas como políticas de Castelao, sempre tuvo o seu apoio, a pena que a tempera morte en 1929 de Losada Diéguez, acontecimento que, bueno, que no mundo galeguista sintiou moito, pois impidiu que el fora seguramente pois a fundación do Partido Galeguista. Pero bueno, para Castelao, Losada Diéguez nunca morreu. El sempre defendió as súas ideas, ou sea, a súa acción, é sempre ativo, presente. Pois nada, así brevemente dicir que a Fundación Losada Diéguez estamos todos e recoñecemos a Castelao como primer presidente de Galiza. Así que no era boa. La tecnología, amigo, es que hay que tener. Había que probar aquí la red, bien. Vale, ¿dónde está él? Ahora está. Ahora bueno, está. Vale, ver, eso. Vale. Que no era boa, Castelao, alá donde estés. Viva Galiza, viva Castelao, saúde, viva terra. Dende a Fundación Plácido Castro queremos sumarnos a esta reivindicación de Castelao. Plácido sentiu sempre unha fonda correspondida, non? De feito, no, sempre en Galiza hai varias alusións a Plácido Castro, unha, por exemplo, de carácter político, cando Castelao explica por que Galicia é unha nación, fai referencia á participación no noveno Congreso de Nacionalidades Europeas en Berna en 1933, onde Plácido exerceu a representación do Partido Galeguista, e tamén no eido filosófico, por exemplo, cando fala da saudade, recorre a Plácido, que definiu a saudade como instinto da vida, como o paradigma da definición da saudade para acabar cos estereotipos e cos tópicos, non? Este ano celebrase o 75 aniversario do inicio das emisións en galego na BBC, e justamente en 1950, en marzo, aos poucos meses da morte de Castelao en Bos Aires, Plácido comparte unha tribuna con Otero Pedrallo a propósito de Castelao, non? E nela, entre outras cousas, di: na súa obra
non está presente somente el, senón toda Galicia. E por iso, a beira da inesquecible dor que sentimos diante da perda do irmán querido, latexa a led emoción da súa inmorredoira presenza espiritual na alma colectiva da nosa terra. Agora e sempre, Castelao. Decíalles que este era un encontro memorial a quen e a len mar. Chegamos á Federación de Sociedades Galegas na Argentina. Irmáns, saúde e terra. Viva Galicia! Viva a nosa nación. Que en moitas ocasións os gallegos de América vímola como unha luz, como unha estrela, como unha estrela que brile no fanal inmenso do universo que para os galegos ten como un altar, quase que como unha lámpada votiva e no pico sacro, unha estrela que brile no seu chousón, na súa leira, máis que brile ou igual que as demais outras. Eu, permitídeme, amigos, que comparta con vós unha lembranza neste momento que quase que para xunguirme con vós nunha forte aperta regreso dende as latebras ou as tebras do tempo. Permitídeme que lembre unha historia que en moitas ocasións me acompañou nos meus derradeiros anos, nas tardes en Nova York ou sobre todo en Buenos Aires. Galicia para min é unha nai, é unha muller. Unha muller que foi meniña, unha de tantas, esa que tedes agora na vosa mente. Unha meniña pesca, que sabes, dalgunha das praias das areas longas das Rías Baixas, ou unha meniña garrida e bizosa da Costa Brava da Coruña ou das Mariñas Lucenses, ou unha meniña da nosa montaña ou da profunda gorxa da Ribeira Sacra. Permitídeme, irmáns na galeguidade, que vexa agora unha meniña que é, de feuto, unha meniña ca cara de Rosalía. Ela, permitídeme que neste conto que quase é unha ensoñación, permitídeme que vos diga que vexo esa meniña de pelicando patacas na fonte do Toural de Santiago. Ela ten os peiños espidos por non ter sapatos que por, pero aínda así as xentes lle chaman a Marquesiña. Non ía a escola, nunca tivo a aguinaldo ningún. Pola noite de reis, es que sabes, os seus pais danlle un terrón de sucre, pero aínda así a chamanlle a Marquesiña. A súa nai traballa de criada en o pazo do marqués. Pero aínda así a ela lle chaman a Marquesiña. Porque o é con esa dignidade e con ese tributo vital que ten un ser humano na vicisitude da probeza. Así tamén son os coleitivos humanos, irmáns na galeguidade. Un pobo que sofre, un pobo aldraxado, pero tamén un pobo que ten no seu ollar a dignidade. E as cores branca e celeste do futuro e da libertad. Así eran os ollos desa meniña que depelicaba patacas na fonte da Praza do Toural de Santiago.
Irmáns na galeguidade, permitídeme que regrese neste intenso instante, máis breve, para xunguirme con vos nun forte e potente abrazo. Unha aperta que xungue tamén dous mundos, a Galicia nutricia e a Galicia americana, ou igual que Irlanda, o futuro da Galicia e da nosa nacionalidade virá de alén do mar. Unha lembranza moi forte aos meus irmáns que foron quedando no camiño, algúns deles eliminados pola violencia e a sinrazón. Permitídeme que vos transmita neste momento tan especial unha aperta tamén dos mártores. En moitas ocasións, eles, os mártores, crean mundos. Que se crean porque os mártores foron capaces de imaginar. E na miña patria cumplirase a vontade dos mártores. Saúde e terra. En representación do Centro Galicia de Bos Aires e do Instituto Argentino Galego Santiago Apóstolo, pois desexo transmitir, en primeiro lugar, a nosa ledicia pola xenerosidade que tiveron os organizadores deste tradicional acto homenaxe ou convidarnos a participar nel un ano máis. As homenaxes tenden a abollar nun océano pretérito, poñendo en valor e tamén, ás veces, rescatando da escuridade, pois realidades, consecucións e ideas que, por seren emitidas noutro tempo, neste presente incerto, efémero, e se se me permite, presuntuoso, poden resultar anacrónicas sen unha análise rigorosa. No caso que nos ocupa, cumpriría afondar de xeito objetivo e desinteresado na obra dun home que, cunha mensaxe plenamente vixente hoxe, deixou unha pegada insondable e sen a cal o noso patrimonio material e inmaterial, a nosa identificación como pobo autónomo e a universalización do ser galego, pois estarían coutados. Vayan, pois, estas palabras para arelar un futuro vizoso para a nosa terra, por vir que será Louzán, non nos esquezamos nunca disto, se atendemos ás novas xeracións, promovendo respeto, promovendo sensatez e promovendo fundamentalmente humildade. Compre, iso xa, dado que a xuventude precisa mensaxes adaptadas á súa realidade, ás súas capacidades, pois, como sabemos, refuga do anquilosamento, compre que Castelao, persoa e obra, sexa mostrado en ton presente, co emprego das novas ferramentas comunicativas e deste xeito tamén poida ser entendido polos nosos mozos e mozas como parte indivisible da súa identificación. Estou convencido, con certeza, a súa mensaxe ben difundida impactará moi positivamente no noso porvir. Remato, e desexo facelo, pois considerámolo de xustiza, trasladando o noso apoio para que se recoñeza institucionalmente, de xeito formal, a figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como o primeiro presidente de Galicia, e así tamén honrar a designación que se efectuou ou que efectuou o Consello de Galicia a Loo polo 1944. Moitísimas grazas. Desde o Patronato da Cultura Galega de Montevideo queremos agradecer a invitación, a participación nesta homenaxe. O exilio de Castelao no Río da Plata, en Bos Aires e as súas visitas a Montevideo
deixaron na colectividade galega, tanto na Argentina como na Uruguaya, unha profunda pegada. E aquí en Montevideo surgiron moi importantes manifestacións que adhiriron ao pensamento e ideais de Castelao. Foi así que xa no ano 1950 apareceu a audición radial sempre en Galicia. E uns anos despois, no ano 1964, a fundación do Patronato da Cultura Galega de Montevideo. Estes dous feitos siguen no tempo sendo unha sinal clara do pensamento galeguista de Castelao. Os seus fundadores non só foron amigos de Castelao, sino tamén continuadores do seu ideario, militantes das reivindicacións dunha Galicia asoballada, a defensa da lingua, o arte e a cultura do pobo galego. Podemos decir que estes anos de Castelao, nesta beira do Atlántico, deixáronos unha herdanza aos galegos do Río da Prata, que non só temos que manter, sino que afondar en ela. Saúde e terra. Bueno, o primeiro é desexar e pedir agradecer moitas grazas aos organizadores desta xuntanza por convidarnos novamente a ABC do Partido de Corcubión a participar desta conmemoración 236 aniversario, ¿sí? Do noso guieiro. Neste acto se nomease ao noso guieiro como primeiro presidente de Galicia. A creación e o liderazgo do Concello de Galicia son obra de Castelao, sen dúbida. E podemos decir que a presidencia do Concello faino perfectamente acreedor desta nomeación. Ali polo 2 de julio de 1944, a colectividade galega en Buenos Aires celebra no Hotel Prince George un banquete de homenaxe a Castelao con motivo da publicación do seu libro Sempre en Galiza, que editara o Centro Lenzano. Con 1.500 comensais, na mesa presidencial figuraban as máis senlleiras figuras da colectividade, entre elas Perfecto López, dende logo Antón Alonso Ríos e tantos outros que xa imos nombrar máis adiante. Unha nova homenaxe ao rianxeiro, aínda que máis íntima, tería lugar o 8 de decembro deste mismo ano, en a casa de Manuel Puente, na Rúa Rivadavia. O motivo era a creación do Concello de Galiza, institución que foi creada por Castelao, co apoio dos nacionalistas vascos e cataláns, para, en certa medida, equiparala aos gobernos que estas dúas nacións tiñan no exilio. A acta fundacional foi asinada o 15 de novembro de 1944 en Montevideo e presentábase ao Concello como o fideicomisario da vontade democrática do povo galego expresada nas eleccións de febreiro de 1936 e como salvaguarda do plebiscito do Estatuto de Autonomía. Tan só 4 deputados asinaron a acta fundacional: Castelao, Alonso Ríos, Suárez Picallo e Elpidio Villaverde, aos que se uniu posteriormente Alfredo Somoza e adheriuse desde Francia a Portela Valladares. No mes de julio de 1945, unha delegación de 200 persoas atravesaron o Río da Prata dende Buenos Aires para renderlle homenaxe ao Concello de Galicia, celebrar o 9º aniversario do Estatuto e agradecer de paso o labor dos galeguistas residentes no Uruguai. Xunto cos concelleiros Castelao, Alonso Ríos e Elpidio Villaverde, os máis destacados líderes do galeguismo bonaerense figuraron na expedición, nomeadamente Manuel Puente, Alonso Pérez, Claudio Fernández, Sánchez Guisande, José Abraira, Daniel Calzado, Perfecto López. Unha vez constituído este Concello de Galiza, reeditouse o Pacto Galeusca entre as tres nacións en Estado. En agosto sacaron a luz unha revista mensual titulada Galeusca, que a pesar de ser voceira dos tres gobernos no exilio, estaba sufragada polos galeguistas que mantiñan o Concello de Galicia.
A historia está ben escrita e ninguén pode duvidar do relevante protagonismo do noso Grieiro e do seu ben merecido nomeamento como primeiro presidente de Galiza. Moitas grazas. Bos días, irmás. Agradecido por este convite para falar da petición que o Grieiro Castelao sexa reconocido como primeiro presidente de Galicia. Os povos de todo o mundo están cheos de mulleres e homes sobranceiros. Sen dúbida, Galicia tamén, e o propio Castelao na súa trascendental Santa Compaña dos inmortales galegos salientou alí unha cantidad importantísima deles. Pero que pocos povos no mundo teñen é un ser diferenciado, que esté por enriba de todos eses outros grandes personaxes históricos. E Galicia tivo a bendición de ter un ser que estaba, está sempre por enriba do resto dos mortais. Ese ser extraordinario, esa figura que, repito, foi unha bendición para Galicia, é o irmán Castelao. Eu quero decir, repetir, mellor dito, unhas palabras de don Ramón Otero Pedraio, que creo que son unha expresión totalmente clara e contundente do que é o noso Castelao. Di Otero Pedraio: chegou a ter en Buenos Aires unha verdadeira adoración como a que tiña en Galicia. Recordaba as eleccións últimas da República, aquelas eleccións coa votación enorme que houbo en Pontevedra, xa excedían dos límites dos partidos políticos. Aquelo era adoración como a un xefe de pobo, e podemos decir que en todo o decorrer do século XVIII e do século XIX, aquí tomo meu atrevemento de engadir pola miña banda o 20, non houbo un xefe de pobo, do pobo de Galicia, como Castelao. Un xefe que non era xefe dun partido político, un xefe que era un xefe sentimental, un xefe de arelanzas, unha especie de patriarca, unha especie de Moisés, para decilo con palabras ilustres e non vou medir. Está aquí a cita de don Ramón Otero Pedraio. Eu adhiro absolutamente a proposta de nomear a Castelao presidente de Galicia, pero estas verbas de Otero remataban dicendo que non poden mentir, e con esta tropa que temos no momento en a Xunta de Galicia, que teñen agochado nada menos que o gran Alexandre Bóveda, e que se negan a darlle oficialidade o 17 de agosto como día da Galicia mártir, digo, con esta tropa que hoxe está ao frente da Xunta de Galicia e con maioría no Parlamento de Galicia, coido que imos ter que ter bastante paciencia. Irmáns, saúde terra. Graciñas. Bueno, bos días a todos de Buenos Aires, de Montevideo, boas tardes para ustedes que están alá, na Galiza.
Vou falar galego, non falo moito, fai moito tempo que non os falo, pero espero que podades entender se equivócome ou cometo error. Vou a ser moi breve, é a primeira vez que eu participo neste tipo de xuntanzas, pero a Fundación xa o ano pasado estivo en presente tamén neste acto. Esta vez, para nomear a Castelao como primer presidente de Galicia, a Fundación está totalmente de acordo e apoia esta proposta. Como sabes, desde a Fundación sempre seguimos os pasos do Vieiro, foi o noso Vieiro tamén. No ano 2000, que foi o ano Castelao, recordo-me que na Fundación fixemos unha mostra de xigantografías do seu traballo gráfico, se chamou Crónicas dun Idealista, e tivemos tamén a sorte de levarlo no Centro Cultural San Martín, que é un dos centros culturais máis importantes da nosa cidade. Entón, trascendeu tamén as fronteiras da colectividade, e pasou a ser coñecido por un tempo por a comunidade argentina en xeral. Una das cosas que quería remarcar é a importancia da nosa fundación do idioma, que o castelao poña o idioma como una das pezas fundamentais do que é unha nación. Galicia é parte de unha nación tamén por idioma, e na nosa fundación damos importancia a todo que é o baile e a música, sino que tamén prestamos atención a este tipo de cousas co idioma. Por exemplo, para este año temos pensado, bueno, seguir organizando a nosa biblioteca en galego e tamén facer en algún momento cursos de idioma. Así que, bueno, non teño moito máis para decir. Quero terminar con unha frase de Castelao sobre idioma, que eu traté de falalo o mellor posible, pero acá tengo siempre en Galicia, que es a Biblia, la tengo hace muchísimos años. Voy a leer unas frases. O apagamento de una lengua corresponde a degeneración del pueblo que afala y a rendición de su nacionalidad, pues expresar a lengua materna es renunciar a sacrantísimos derechos, que só se declinan cando a dignidade está anestesiada. Así que aí resalta a importancia de seguir falando galego e que todos os nosos fillos e netos sigan falando a lingua materna. Despidos a todos con un sempre castelao. Saludos a todos. Gracias a cantos participaron neste acto memorial. Rematamos aquí esta lembranza e esta homenaxe a Castelao, que queremos facelo coas súas palabras, que a fogueira do espírito siga quentando as vosas vidas e que a fogueira do lume nunca deixe de quentar os vosos fogares.